Boa tarde a todos e a todas. Agradecer que regresase a presidenta, porque ainda que tampouco dirixe moi ben os plenos ao señor Santarices que estaba vindo das mans. Nosotros queremos plantear unha cuestión. Vamos a apoiar a proposta do Bloque Nacionalista Galego, porque a Televisión Pública e a Radio Pública Galega teñen un problema. E o problema se chama Goberno e Partido Popular. A lei di claramente que os objetivos da nosa televisión deben de ser a transparencia, a pluralidade, a imparcialidade e a veracidade. Todo iso moi longe da realidade da emisión da Radio Televisión Pública Galega. Nosotros plantexamos de forma concreta que o que se está vivindo aquí non é moi distinto ao que se viviu no seu día na Comunidade Valenciana. Queda claro que se pretende desacreditar un medio para poder acabar con él, e o que se está facendo é o descrédito dunha Radio Televisión Pública absolutamente necesaria e coa cual, ou sin a cual, Galicia non sería o mesmo. A actual Radio Televisión Pública é o nodo do Partido Popular, é o órgano de expresión das políticas do Partido Popular, desas políticas criminais que condenan a xente a miseria e a fame. E é tanto así que manipula a realidade para facer unha Galicia distinta a que vivimos todos. Vou a poñer algún exemplo, porque fai poucos minutos aquí daba alguén exemplos de ética do Partido Popular. Hoxe mesmo, as noticias que ocupan a web da CRTVG son: rouban nun restaurante turco en Ribeira, arde un alpendre, un accidente de tráfico caes estragos nunha línea eléctrica. Esas son algunhas das novas que aparecen na web da Televisión de Galicia. Pero hoxe mesmo deberían de aparecer outras. Que pasa coa operación Pokémon no Concello de Santiago, onde a número 2 do Concello está aquí, todavía non dixo nada do que pensa? Que pasa coa corrupción urbanística de Sanxenxo do Partido Popular? Tampouco dicen nada. Que dicen co alcalde? Que dice a Radio Televisión Pública Galega do alcalde do primeiro concello fusionado que acaba de cuadriplicarse o salario? Que dice a Radio Televisión Pública Galega desa concelleira do Partido Popular pillada con un kilo de marihuana, posiblemente esta que mellor me cae de todos? Que di a Radio Televisión Pública Galega da acusación e da condena ao señor Fabra? Absolutamente nada. Absolutamente nada. Por lo tanto, unha vez máis, señora Paula Prado, intentando molestar a este portavoz cando fale, cal un momentinho, por favor. Unha vez máis, estou escutando. Señor Fajardo, por favor. Todos os días. Bueno, pois, señor Fajardo, concéntrese usted, se estou eu aquí para dizer que teña que decirle a señora Prado. Por favor. Parece que non está. Pois sí, estou. Parece que non está. Non lle parece a usted, pero estou. Continuamos coa realidad. A realidad de Calé, que a Radio Televisión Pública Galega esconde as miserias da Partido Popular. Esconde os seus casos de corrupción. Esconde os seus erros políticos. Esconde as miserias da política do Partido Popular. Hoxe mesmo fai unha peza sobre a aprobación da Lei de Inclusión de Galicia, donde obvia as posicións do resto de grupos da oposición. Esa é o seu concepto de equidade, de transparencia, de pluralidade. Nos creemos que temos un problema na Televisión Pública Galega. E o problema, insisto, que se chama Partido Popular e o seu concepto da liberdade e da transparencia e da liberdade de opinión. O Partido Popular está utilizando a Radio Televisión Pública para criminalizar aqueles que pensan distinto. Aqueles que se movilizan son criminalizados por parte da Radio Televisión Pública Galega. Aqueles que decimos que o Partido Popular condena a miseria a xente, que empobrece o noso país, que condena o desemprego, son aqueles que utilizan a Radio Televisión Pública para demostrar outro país. Cantos casos ten demostrado a día de hoxe a Radio Televisión Pública Galega de peches de empresas? Cantos casos de miseria nas nosas rúas? Cantos casos de xente en infravivenda? Absolutamente ningún. A Televisión Pública Galega adécase a demostrar e poñer encima da mesa un país distinto ao real. E por iso creemos que é necesario que se cumpla a lei. Vostedes que son tan legalistas levan 2 anos incumplindo a Lei de Medios de Galicia. E a Lei de Medios de Galicia dice dúas cousas absolutamente fundamentais: que o segundo mes da súa aprobación debería de nomearse por este Parlamento o seu director xeral e o seu Consello de Administración. E debería ser este Parlamento que se pronuncie. Pero a vostedes non les interesa que eso sexa así, porque vostedes queren controlar a Televisión Pública Galega para que sexa tele Partido Popular. E nos nos negamos a que sexa tele Partido Popular. Porque é fundamental para a nosa cultura, é fundamental para a nosa expresión, pero tamén é fundamental para Galicia e o tecido productivo da cultura deste país. Non vamos a permitir que acabedes coa Radio Televisión Pública Galega.
Pero eso sí, esperemos que algún día os informativos da Radio Televisión Pública Galega comecen cun caso de corrupción do Partido Popular. Que por desgracia poden facer calquera día, porque todos os días aparecen novos casos de corrupción do Partido Popular.